Arratsalde on. Arratsalde on es buenas tardes. Sí. ¿Cómo era buenas noches? Gabón. Oh, claro. Esa es la que conocía yo. Pero ahora es arratsalde on. Pues lo diremos así. Ben, boa tarde a todas e a todos. Arratsalde on, buenas tardes. Imos dar comezo á sesión de tarde deste primeiro día das xornadas Ramón Piñeiro Koldo Mitxelena no seu centenario. E temos o inmenso placer de poder continuar nesta sesión de traballo con dúas figuras que van dar relevo ás brillantes intervencións da mañá, con igual nivel tamén de excelencia. Neste caso, acompáñanos na mesa dúas persoas que traballan no eido da lingüística, pero que son, ademais, persoas moi coñecidas nos seus respectivos territorios por un labor, en realidade, multidisciplinar, que abrangue distintos ámbitos do eido do estudo, do ensaio, pero tamén da proxección pública e incluso da responsabilidade política e demais, non? Como vedes, tal como estamos dispostos na mesa, á miña dereita teño a Miren Azcárate, aquí puxéronche, creo, Azcálate, non sei se, eu creo que é unha chiscadela de ollo, a Michelena e a Ivón e as variantes do vasco, non? Dos dialectos e tal, non? Seguramente hai algunha variante que sexa así. E á esquerda está Fernando Ramallo, non? Ben, primeiro intervirá Miren Azcárate, direivos apenas un par de cousas das moitas moi interesantes que se poderían dicir dela, sobre todo pensado pois na xente máis moza que hai aquí, que ao mellor te coñeza un pouco menos, porque é moi coñecida, non? Miren Azcárate comezou xa hai algún tempiño, licenciándose en Filosofía e Letras pola Universidade de Deusto, despois doutorouse en Filoloxía pola Universidade do País Vasco, que é unha creación en boa parte, como oímos esta mañá, un dos principais promotores foi o propio Michelena, que homenaxeamos aquí xunto a Ramón Piñeiro. Foi profesora de morfosintaxe de lexicoloxía vascas na Universidade de Deusto durante 10 anos. E despois obtivo a cátedra de Filoloxía Vasca tamén na Universidade do País Vasco, que, bueno, a cátedra que hoxe ten. Ela pertence a Euskaltzaindia, á Real Academia da Lingua Vasca. Creo, ela corrixirá, que ademais ten o honor de ser a primeira muller da súa academia, non? Pertence a ela, ademais, desde hai tempo, desde o ano 1992, e foi, bueno, unha persoa que ostentou responsabilidades varias en distintos ámbitos, non? Foi vicerreitora un par de ocasións, creo, na Universidade do País Vasco, tamén foi conselleira de Cultura e voceira, portavoz do Goberno vasco, non? Bueno, é autora de moi numerosos ensaios, eu anotei aquí algúns que me gustaba recordar convosco, non? Por exemplo, as súas monografías Hitz elkartuak euskaraz, non? Palabras compostas en lingua vasca, máis ou menos, non? Configuración morfológica e estructura argumental, léxico e dicionario, ou Euskalmorfologiaren historia, morfoloxía histórica da lingua vasca, non? E diversas versións do seu imprescindible Oinarrizko Hiztegia, Hiztegia, exacto. Que é algo así como dicionario básico, o vocabulario básico, non? E unha persoa como ensaísta, como responsable de políticas lingüísticas da Comunidade Autónoma Vasca, e tamén como grande profesora e grande lingüista, bueno, pois idónea para iluminarnos, comezar a facelo, despois tomará o relevo Fernando, sobre o tema que se lles propuxo, que nesta ocasión era Os retos actuais do éuscaro e o galego de Michelena Piñeiro á Carta Europea das Linguas. Así que déixovos con Miren. Eskerrik asko, Armando, moitas grazas. Bueno, cuando me propusieron o nos propusieron este tema para la intervención nuestra, estaba claro que tenía que hablar de Michelena, que tenía que hablar de la Carta Europea de Lenguas Regionales y Minoritarias, pero pensándolo bien, la Carta Europea se aprobó en noviembre de 1992, por tanto, hace ya unos cuantos años. Y si estamos hablando de retos actuales, tenía que hablar también, y he puesto 2005-2015 por acotar un periodo que luego intentaré explicar un poco por qué el 2005, digamos, la última década. Y de Michelena me he ceñido al periodo 1975-85 porque van a ser textos de ese periodo los que voy a utilizar. Michelena, Koldo Mitxelena, para los más jóvenes que veo aquí, no sé hasta qué punto sabéis o no acerca suyo, probablemente cuando lo mencionamos, y lo hemos mencionado mucho este año especialmente a cuenta de su centenario, siempre se le recordará como el padre de la unificación del euskera, del factotum del euskera, del comienzo del euskera estándar actual. Y esas son las obras quizá que más se mencionan, que luego dieron pie a la evolución que ha tenido luego en nuestra lengua, pero es verdad que Michelena, tal como han recordado esta mañana tanto Patxi Baztarrika como Pedro Miguel Echenique, tiene escritos de un gran valor, auténticas joyas, textos más breves si se quiere, pero que son algunos de los cuales voy a intentar rescatar, que tienen más que ver con la sociolingüística que realmente con la planificación del corpus, que también forma parte de la sociolingüística de alguna forma. Y para enmarcar un poco lo que van a ser mis palabras de hoy, cuando hablamos de la Carta Europea de Lenguas, cuando esta mañana han mencionado la Ley Básica de Normalización del uso del euskera, cuando hablamos de las cosas que hacen en las viceconsejerías, las secretarías generales o las direcciones generales de política lingüística, normalmente tienen la capacidad de planificación, de tomar disposiciones que pueden tener rango de ley, de decreto, de normas, incluso subvenciones para promover el uso de la lengua. Por tanto, tienen capacidad de decidir algo que se supone que va a ser positivo para la evolución de la lengua. ¿Para qué? Para influir en las actitudes de los hablantes y, finalmente, influir positivamente en el uso de la lengua. Porque estos tres elementos, la planificación, las actitudes, las creencias y el uso, las prácticas lingüísticas, son los tres componentes de la política lingüística, diferenciando, cosa que muchas veces os olvidamos, que el término política lingüística es un término mucho más amplio y abarca estos tres elementos, mientras que planificación lingüística se refiere, a decisiones que pueden tomar organismos, que pueden ser organismos gubernamentales, pueden ser academias, pueden ser otro tipo de organismos, pero siempre son decisiones que se toman para intentar influir y que vayan a mejor las actitudes y, a fin de cuentas, el uso de las lenguas. Por tanto, la clave, al final, está aquí, está en el uso de la lengua. Cuando le pregunté a Armando hace 2 o 3 días cómo tenía que plantear esta intervención, si Fernando y yo íbamos a dialogar de alguna forma, si cada uno íbamos a tener una intervención, me contestó diciendo que cada uno más o menos hablaríamos, tendríamos una intervención como de 25 o 30 minutos y que luego, en todo caso, ya habría un diálogo. Me dijo, bueno, procura hacer un guiño a Fernando para que se entienda que de alguna forma es un diálogo. Y mi forma de hacer el guiño es establecer una clara línea divisoria, yo y estos señores que están a mi izquierda. Y además voy a hacer esa línea divisoria, es por calentar un poco el ambiente, por, en fin, bueno, romper un poco la... Y además haciendo algo que le he oído en más de una ocasión criticar así con ferocidad a Pedro Miguel Echenique, que es tomar prestada la palabra de otros, y en este caso de Michelena, para defender lo que yo quiero hacer. ¿Y qué es lo que quiero hacer? Bueno, pues intentar situar en contexto que cuando estábamos hablando de los retos y de las lenguas, que tenemos que tener muy presente lo que hemos escuchado esta mañana, que dijo, una de las cosas que dijo Michelena, es que cada lengua tiene que encontrar su sitio en el mundo y que el euskera también tiene que encontrar su sitio en el mundo como el resto de las lenguas. Y en esto de encontrar su sitio en el mundo es muy diferente según qué lengua sea y cuál sea su entorno. Y eso es lo primero, con un poco de humor, cuando digo que quiero establecer una línea divisoria, quiero decir, tenemos más o menos los mismos retos, sí y no. Tenemos que saber de qué tamaño de retos estamos hablando y, sobre todo, qué fuerzas tenemos para encarar esos retos. Y cuando hablamos de lenguas minoritarias en Europa, siempre decimos que es muy diferente la situación del catalán, la situación del gallego, la situación incluso del corso, a la situación que podemos tener nosotros o la situación del gaélico o del bretón. Independientemente de la mayor o menor fortaleza de la lengua, es muy diferente tener una lengua con relativamente pocos hablantes y con una lengua dominante grande al lado que poco tiene que ver con la tuya. Es lo que Michelena decía, el euskera no es más fácil o difícil que cualquier otro idioma, es más fácil, más difícil, sin embargo, para los no vascohablantes de nuestro entorno que cualquier otra lengua de nuestro entorno. Y él hacía una referencia a lo que sucedía en Barcelona en la época de la República y sigue sucediendo ahora. No sé exactamente qué sucederá aquí en la universidad, pero desde luego esta mañana, cuando hablaban gallego, a lo mejor perdías alguna palabra, pero seguías perfectamente en los discursos. Si Patxi o yo o Pedro Miguel hubiésemos hecho lo mismo en euskera, ustedes no se hubiesen enterado de nada. Por tanto, ese convencimiento de que el alumno, aunque no fuera catalán o gallego, siempre comprendería lo que se estaba diciendo, en nuestro caso, existe el convencimiento de que no se van a enterar de lo que estás diciendo. Y eso tiene, desde el punto de vista de la sociolingüística, implicaciones de largo alcance, que se dice. Bueno, cuando estamos hablando de los retos, ¿qué es lo que defendió Michelena durante esa década, digamos? Ya ven que he dicho 75, empiezo un poquito antes. Cuando Michelena presenta el informe para el Congreso de Aránzazu de 1968, en el que la Academia Vasca Euskaltzaindia aborda la unificación, tiene unos primeros párrafos de una defensa encendida de la necesidad de la unificación. Lo que ha comentado Patxi Baztarrika esta mañana, sin la unificación el euskera estaba perdido. Con la unificación quizá también, pero sin la unificación irremediablemente. Y no solamente eso, ¿por qué se necesitaba un euskera unificado? Porque la lengua, el euskera, necesitaba para sobrevivir que se utilizase como lengua vehicular en la enseñanza. Y eso solamente sería posible si poseíamos una variedad unificada. Por tanto, la visión de Michelena de lo más importante es la enseñanza, el que se utilice en la enseñanza. Si uno ve las disposiciones que hay en política lingüística, a lo largo del mundo, sí, a lo largo del mundo, normalmente son disposiciones relacionadas con la enseñanza. Que luego se cumplan o no se cumplan, o cómo se cumplen, es otra cuestión. Pero las primeras disposiciones normalmente suelen estar siempre relacionadas con la enseñanza, a distintos niveles. Pero no se para ahí. Michelena tiene varios momentos, uno de ellos un artículo de 1977, en que se plantea ya el uso del euskera en la universidad. Está defendiendo la necesidad de una universidad en el País Vasco y dice que en esa universidad el euskera puede ser materia de aprendizaje y enseñanza y que así debería ser desde el principio, pero que de eso a utilizarlo como lengua vehicular, necesitamos un tiempo, que ahí sería imprescindible que la mayoría de los alumnos y profesores fueran plenamente vascohablantes. Esto lo escribió en 1977, hoy en día, hace ya unos pocos años, no he incluido esa diapositiva, pero en nuestra universidad, en la Universidad del País Vasco, más de la mitad de los alumnos que realizan la selectividad, voluntariamente se elige el idioma en que realizas, en qué idioma realizas el examen de selectividad, en euskera o en castellano, eso es elección de los alumnos, más del 60% eligen hacerlo en euskera, y los alumnos que se matriculan en la universidad optan por hacer los estudios en euskera o en castellano. Más del 50% en estos momentos elige hacer su grado en euskera. Y del profesorado, como el 48% del profesorado y del personal de administración y servicios es bilingüe. Para ser En realidad tan pocos años, porque la universidad se crea en 1980 y hay facultades que empiezan a funcionar ahí, creo que es un esfuerzo importante. Pero, y ahí voy a empezar ya a poner peros a lo que voy a ir diciendo, con lo cual voy a ir dando una de cal, una de arena, una de cal, una de arena. Cuando en 1982, en la revista Muga, que también se ha mencionado esta mañana, Xabier Lete, al que también le hemos visto esta mañana en una fotografía, que fue diputado de Cultura en Guipúzcoa y una de las grandes figuras intelectuales, aparte de un gran poeta del siglo XX, le hace una larga entrevista a Michelena en 1982, yo creo que muy poco antes de que aprobarse la ley de normalización del uso del euskera, y Xabier Lete le plantea, cara a una recuperación es por lo que hablamos de prioritar unos ámbitos de utilización. En este grave momento de emergencia cultural, ¿cuáles tendrían que ser, según tu criterio, los ámbitos fundamentales de priorización de uso? Yo propondría como urgentes el ámbito administrativo, el de la enseñanza, el de los medios de comunicación social, los mismos que luego veremos rápidamente en la Carta Europea de las Lenguas y que aparecen también en nuestra Ley de Normalización del 82. Y Michelena le contesta, sigo pensando que con todo, el antiguo ámbito familiar y el de la comunidad local sigue siendo esencial. Y sin eso tenemos que convencernos de que no hay nada que hacer, de que todo lo demás es cuento, que es lo que ha mencionado Pedro Miguel Echenique esta mañana. En Irlanda, y se refiere en más de una ocasión, tanto en esta entrevista como en algún otro artículo, a lo que sucede en Irlanda, el conocimiento del irlandés es bastante amplio, pero su empleo es reducidísimo y yo no quisiera que esto ocurriera aquí. Por lo tanto, creo que hay ciertos ámbitos, vuelve a insistir, los tradicionales de uso familiar, amistoso, coloquial, de comunidad local, que es necesario cultivar y que eso es fundamental. Y aquí, luego pasaremos brevemente la diapositiva, si es que hay tiempo, si se toma en cuenta la escala de Fishman de 1991, esa escala de hasta qué punto se sucede o se interrumpe la transmisión intergeneracional, esa escala que él quiere asimilarla de alguna forma o hacer la comparación con la escala Richter de hasta qué punto es la sacudida que tiene la lengua, hay un momento en que explícitamente dice que en ese estadio 6, que es el de la transmisión en la familia, ahí es donde de verdad una lengua se juega la supervivencia. Michelena en 1982 lo dice ya claramente. Y cuando UNESCO publica su documento de la situación de peligro o la situación de vitalidad de las lenguas, también dice explícitamente que la transmisión intergeneracional en la familia es el elemento clave para la pervivencia de las lenguas. No está ni administración, ni medios de comunicación, ni siquiera enseñanza, a pesar de que se le reconoce toda la importancia que tiene a la enseñanza. Lo hizo Michelena, lo hace Fishman y lo hacen, yo creo, que todos los sociolingüistas en el siglo XX. Sigamos con más reflexiones de Michelena. Por tanto, para Michelena es fundamental el ámbito coloquial, familiar. Pero en 1984, cuando hace la presentación del primer diccionario así importante que tenemos en euskera, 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 el Hautalanerako euskal hiztegia, precisamente de Ibon Sarasola, Michelena escribe: no me satisface ni mucho menos me colma la situación del euskera en estos días. Veo al euskera cada vez más supeditado al castellano y entre nosotros el enfrentamiento no es euskera lenguas distintas del euskera, sino euskera castellano. Diglosia nos gritan al oído, y yo también digo diglosia. Sin embargo, el euskera ha pervivido a través de los siglos a pesar de esa diglosia y ha perdurado en labios de la gente, aunque no fuera escrito, porque ese ha sido el primer idioma, el nuestro, con el mismo rango que todos los demás, no el más nuestro. Los otros idiomas que conocíamos por encima o en profundidad estaban para todo aquello que no era tan necesario, como escribir, por ejemplo. Es verdad que esto que ha sido así en nuestra sociedad, y me imagino que también en la sociedad gallega y en otras sociedades, en la medida en que cambia la sociedad, hoy no puedes decir que escribir no es tan necesario. En Internet escribimos constantemente, mandamos WhatsApp, chateamos. Escribir hoy en día es un elemento esencial. No puedes pensar que la sociedad y el idioma se pueden mantener de igual forma. Pero Michelena lo que quería decir es que el euskera tenía un ámbito o unos ámbitos, el familiar, el entorno más íntimo, el local, la comunidad, que eran nuestros, y ahí tenía su primera función. Y ahí, en la definición de Fishman de cuáles son los ámbitos de uso, las funciones de poder formales y las funciones de no poder o informales, Fishman decía que normalmente las lenguas minoritarias tienen las funciones informales, casa, comunidad, entorno más, y lo que aspiran es a cubrir las funciones formales, administración, enseñanza, medios de comunicación, etcétera. Luego veremos dónde estamos, por lo menos nosotros. Y Michelena sigue. Por tanto, diglosia cuando hay esa lucha entre dos lenguas. Peor es, sin embargo, cuando la pugna entre las dos lenguas acontece en el seno del idioma, es decir, en el espíritu del hablante, lo cual da lugar a que una de las dos se imponga cada vez con más claridad. Y precisamente ese es, creo, nuestro caso. Hemos colocado en primer lugar lo que Coseriu llama nomenclatura y cada vez más atrás el léxico cotidiano, el fundamental, el más corriente, el más habitual, el más necesario, puesto que estamos perdiendo la disponibilidad de palabras y locuciones que deberíamos tener siempre en los labios, y así podemos caer al precipicio. Tengan en cuenta esto cuando veamos luego una serie de datos. Como poco, estamos provocando y acrecentando deterioros irremediables. Bien, diagnóstico de Michelena, Carta Europea de Lenguas Minoritarias, muy similar a las previsiones y a todo lo que se ha desarrollado en el ámbito de la política lingüística desde la planificación en nuestra tierra. La Carta Europea se plantea el derecho a usar las lenguas regionales, eso quiere decir que hay que hacer una serie de previsiones en la vida pública o privada, en la educación, en todos los niveles hasta la universidad, autoridad judicial, administración y servicios públicos, medios de comunicación, actividades culturales, vida económica y social, funciones formales. Y todo eso lo hemos hecho, yo diría que razonablemente bien. Cuando uno ve en estos momentos en la universidad, les he dado los datos, hay unos cuantos cientos de tesis doctorales redactadas en euskera. Hay que ver los alumnos nuestros, los trabajos de fin de grado, los trabajos de fin de máster, cómo lo redactan en euskera, el nivel de calidad que tiene el euskera en los medios de comunicación. Dices, bueno, quizá en la autoridad judicial vamos un poco más atrás, se está intentando progresar en el mundo de la empresa, en el mundo de las entidades financieras, ámbitos formales. Bien, ¿qué ha pasado en nuestro país? Otra de las cosas que Michelena insiste mucho una y otra vez es en la no obligatoriedad, el no imponer necesariamente la obligación del euskera. Eso se asumió como un principio sine qua non desde el principio y en 1983 se establecen los modelos lingüísticos. Tres modelos, el modelo D, que es el modelo de inmersión, se aprende todo en euskera salvo lengua y literatura castellana, el modelo opuesto, que es el modelo A, todo en castellano salvo lengua y literatura en euskera, y el modelo B, que digamos que es más o menos intermedio. El objetivo es que al final de la educación obligatoria, los alumnos tienen que tener un conocimiento razonable, que luego se ha formulado como el equivalente a un nivel B2 del marco europeo de referencia de lenguas, en ambas lenguas. Con el modelo A eso no sucede ni mucho ni poco. Con el modelo D sí sucede en castellano. Bien, una vez que se establecen estos tres modelos, los padres eligen a qué centro quieren enviar a sus hijos. Eso ha funcionado bien en el País Vasco. En Navarra, el gobierno durante bastantes años no ha tenido mucha voluntad de acompañar el deseo de los padres que pedían más aulas de inmersión y no se les han concedido. El gobierno de la comunidad autónoma ha intentado. Bien, y aquí no sé si ven mucho, pero ven la evolución de esos modelos lingüísticos. Este que es el modelo D, el modelo de inmersión, ya ven que en estos momentos está como por el 70 y tantos, 80%. El modelo A, que es esta línea, no sé si supone el 4% de los padres que quieren escolarizar a sus alumnos en un modelo que no garantiza el conocimiento del euskera. En educación Infantil, esto es lo que representa el modelo de inmersión, esto es lo que representa el modelo en castellano, e incluso en bachiller, donde ya no existe ese modelo intermedio, son los dos modelos extremos. Ahora quizá vayan a cambiar las cosas. En los últimos años, por primera vez, el modelo D ha superado al otro modelo. En formación profesional es donde andamos todavía un poco más cojos, pero se está intentando superarlo. ¿Eso qué ha traído consigo? Eso ha traído consigo esta evolución del conocimiento del euskera. Y cuando hablamos de conocimiento del euskera, cuando se han hecho mapas sociolingüísticos y encuestas sociolingüísticas, se ha intentado siempre diferenciar por tramos de edad. En lugar de una tarta que también existe, que te da una visión en conjunto, ¿qué está pasando por tramos de edad? La imagen de 1981, cuando empezó toda esta historia, es que entre 15 y 5 años, en este tramo de edad, un 20% era bilingüe. El 2011, en el mismo tramo de edad, el 80% es bilingüe. Y eso es en gran medida debido a la escuela. Porque si vemos los datos de esos mismos hablantes bilingües según la lengua materna, los que eran bilingües en 1951 y que tenían entre 5 y 19 años, el 47% era bilingüe de casa, digamos. El euskera era su lengua materna y había escasamente un 40% que había aprendido el euskera en la escuela. En el tramo de 20 a 35 había casi un 68% de bilingües que tenían como lengua materna el euskera y un 24% que había aprendido en la escuela. Ahora miren los datos en 2011. En 2011, entre los jóvenes menores de 20 años, hay un 58% que ha aprendido la lengua en la escuela, que no lo lleva de casa, solamente un 26% cuya lengua materna es el euskera, bueno, vale, y un 15% que ha recibido las dos lenguas en casa, pero hay un 58% que lo ha aprendido en la escuela. Y de los menores de 35, 20, 35, un 54% ha aprendido la lengua en la escuela. ¿Esto qué implica? Pues si medimos la facilidad que tienen para expresarse en euskera o en castellano, esos bilingües, que ya hemos visto que entre los más jóvenes rozaban el 80%, si miramos tramos de edad, ¿dónde se me ha ido? Entre los jóvenes menores de 24 años, el 50% reconoce que se expresa con más facilidad en castellano que en euskera. Un 23% dice que se expresa con más facilidad en euskera y un 25% dice que se expresa más o menos igual. Con lo cual, en estos momentos, más de la mitad, notablemente más de la mitad de nuestros jóvenes han aprendido el euskera en la escuela y la mitad de ellos dice que se desenvuelve mejor en castellano que en euskera. Y pasa lo mismo prácticamente con los jóvenes de 35 años para abajo. Y recordar lo que decía Michelena, ámbito familiar, entorno más cercano. Si en casa no hablan el euskera, no hay ni ámbito familiar, ni entorno más cercano, ni esas locuciones que necesitaríamos en los labios a flor de piel y que no las tenemos. Bien. Ahora, un aspecto más positivo, otra de las cosas que decía Michelena directamente relacionado con esto. Tiene un artículo de 1977, Jaioko dira berriak, que es un título tomado de unos famosos versos de Xenpelar del siglo XIX, que se ha traducido al castellano como Otros nos seguirán, y dice que tampoco los vascohablantes vienen siempre, ahora como antes, bien instruidos desde el vientre de su madre, muy a menudo y a la fuerza han sido criados con biberón. Afortunadamente, además, pues no son pocos los escritores y oradores actuales que son vascohablantes de nuevo cuño. Es cierto que tal vez no hablan de forma tan castiza como los vascohablantes de toda la vida. Aun en el peor de los casos tratan y de forma espléndida temas muy necesarios que los vascohablantes de viejo cuño ni siquiera mencionábamos. Y continúa. Parece ser, por tanto, que el euskera pervivirá gracias a una transfusión de sangre. Y eso es justamente lo que necesitamos, que viva tanto con sangre vieja como nueva, o puesto que el hilo del idioma siempre es viejo y nuevo, porque viene de antiguo, con sangre renovada. Michelena, cuando escribe esto en 1977, me imagino que ni se le pasó por la cabeza que íbamos a tener el año 2011 los datos que tenemos, en que más de la mitad iban a ser transfusiones de sangre. Y que eso implicaba que aquello que él denunciaba en 1984 se iba a multiplicar por. Bien, esto es lo que decía y lo que se necesita es, tanto Fishman como UNESCO coinciden en que lo que se necesita es transmisión en casa y la importancia de la escuela. La transmisión en casa nosotros en este momento no la garantizamos en la mitad de los casos, larri-larri, como decimos. Por tanto, situación actual. Y he cogido el documento que puede ser más de referencia, Bases para una política lingüística a comienzos del siglo XXI hacia un nuevo pacto. Después del pacto que supuso la ley del 82, el pacto que en parte supuso el Plan General de revitalización de la lengua, de uso de la lengua del 98, se hizo un amplio proceso participativo con gente, especialistas, universitarios, escritores, profesores, que debatieron durante bastante tiempo, casi un año, y se consensuó un documento en el que, entre otras cosas, se dice que hay dos tareas que no se pueden posponer. El 2005, cuando Patxi Baztarrika, recién nombrado viceconsejero de Política Lingüística, escribe El futuro de la política lingüística, un documento 2005-2009 para esa legislatura, ya dice que el uso es el gran reto y que ahí es donde hay que concentrar todos los esfuerzos. Y en 2009, después de todo este proceso, se concluye que hay dos tareas que no se pueden posponer, que es reforzar el uso del euskera en los ámbitos informales y el reconocimiento social de la contribución de los nuevos hablantes al mantenimiento de la lengua. El reconocimiento a esa transfusión de sangre de la que hablaba Michelena en 1977. Y continúa, una de las prioridades de la política lingüística debiera ser el paso de la corrección formal como único criterio cuando el euskera lo aprendes en las aulas, te machacan con las normas de la academia, con cuándo tienes que utilizar el ergativo, cómo tienes que utilizar las subordinadas y cómo tienes que redactar correctamente el examen de lengua, el de literatura o el de ciencias naturales. Lo que se insiste es que necesitamos, pero con urgencia, el pasar a otros registros informales, el reforzar las funciones comunicativas y las funciones expresivas de la lengua. Y que la clave reside en garantizar la transmisión familiar, asegurando especialmente que los jóvenes bilingües usen el euskera como lengua familiar. Ya en 1991 se escribió en uno de los documentos, Euskeraren jarraipena, continuidad del euskera, que la clave estaría, y mucho más con los datos que estamos viendo ahora, esos jóvenes que han aprendido el euskera en la escuela y se junten con otros jóvenes, ¿qué tipo de familia van a formar? ¿Qué lengua van a transmitir en sus casas? Y lo que estamos viendo, y una de las cosas que nos estamos planteando, por lo menos desde el Ayuntamiento de San Sebastián, lo tradicional ha sido charlas de sensibilización con los padres para hacerles ver la importancia que tiene el que se dirijan en euskera a sus hijos. Pero si ellos hablan entre ellos en castellano, y eso no solamente sucede con los vascohablantes de nuevo cuño, como decía Michelena, con los vascohablantes de viejo cuño, también muchas veces ves que entre ellos se relacionan en castellano y hablan a los hijos en euskera. Esa es una imagen nefasta, que me imagino que aquí también ha sucedido muchas veces con el gallego es para los animales, para los criados y, bueno, y para los críos. Esto no funciona. Entonces dices, intenta sensibilizar a los padres, ya, pero si esa pareja se ha conocido y ha hecho su vida de pareja en castellano, luego, ¿cómo consigues que cambie la lengua? Y son procesos enormemente complejos. ¿Cómo consigues Nosotros pensábamos en nuestra ingenuidad, me imagino, vale, estos que no saben euskera vamos a mandarles a la escuela, van a aprender euskera y van a utilizarlo. Esto no funciona así. El euskera lo utilizarán si tú les pides de una forma o de otra que lo utilicen, pero así, en funciones informales, en funciones de pareja, de amigos, pues esto está visto que... ¿Y dónde está la clave para conseguir ese chip de cambio? Pues ahí es donde tenemos el verdadero reto. Excelentes datos en recuperación del euskera en cuanto a conocimiento, en uso del euskera en ámbitos formales como nunca ha tenido la lengua, incluso en ámbitos informales los jóvenes van utilizando un poquito más la lengua, pero el gran problema está, bueno, el gran problema o la gran oportunidad o la gran realidad, como lo quieran formular, en que la mitad de nuestros jóvenes aprenden el euskera y la mitad hablan en todo, cogiendo la media del territorio. Si vamos a Álava, por ejemplo, bueno, los que aprenden en la escuela serán como más del 80%. En Guipúzcoa los datos serán un poco mejores. Y aún así, quiero terminar con un mensaje de esperanza también de Michelena, cuando dice que nacerán otros y cuando habla de la universidad, que no tiene todavía condiciones para funcionar en euskera y para impartir las clases en euskera, dice, a pesar de las dificultades, salimos a la luz pública a partir de Etxepare. Aquí se refiere al primer libro impreso en euskera en 1545 por Bernard Etxepare, y ahí seguiremos, pase lo que pase, si sabemos actuar con ingenio y sabiduría, valientemente y, sin embargo, con medida. Y aquí se refiere a lo que aparece en un blasón, que hoy es el lema de Eusko Ikaskuntza, bekoak goikoa ezkondu leidi, ta txikiak, handia bentzu leidi asmoz ta jakitez. El de abajo puede casarse con el de arriba y el pequeño puede vencer al grande con ingenio y sabiduría. Estoy convencida de que sí vamos a tener ingenio y sabiduría. Eskerrik asko. Ben, pois, moitas grazas, eskerrik asko, Miren. E agora, a quenda de Fernando Ramallo. Fernando Ramallo tamén comezou licenciándose en Filoloxía Hispánica, aquí pola Universidade de Santiago de Compostela, pero marchounos para Vigo e fíxose alá doutor en Traducción e Interpretación, e é onde exerce agora como profesor de lingüística, non? É unha persoa que ten traballado moi intensamente no eido da sociolingüística e dos estudos tamén de traducción, interpretación e demais. É académico correspondente da Real Academia Galega, foi un dos coautores do primeiro mapa sociolingüístico de Galicia, e, ademais, coeditor, bueno, pois de revistas do ámbito especializado moi, moi prestixiosas como os estudios de sociolingüística ou Sociolinguistic Studies, non? Ten tamén un currículum amplísimo de publicacións, que sería abusivo aquí citar por extenso, pero ben, por lembrar algunhas das máis coñecidas, ele é autor, por exemplo, das monografías Publicidade e Lingua Galega ou Vender en Galego, tamén de Lingua, Sociedade e Medios de Comunicación en Galicia, mesmo de a planificación lingüística nos centros educativos e, ultimamente, por exemplo, de Mocidade, Lingua e Redes Sociais, que tamén é un tema de perfecta actualidade. Así que ten a palabra Fernando Ramallo. Grazas, escóitase ben, non? Sí. Grazas, Armando, pola presentación e grazas ao Consello da Cultura Galega por facer este acto, este acto espello, porque é certo que estivemos no mes de setembro en Donostia, pois coa parte, digamos, a parte organizada polas autoridades a Universidade do País Vasco, cun título semellante, aínda que o que falei eu alí tiña relativamente pouco que ver co que vou falar hoxe, porque alí me pediron que falase sobre Europa e aquí me piden que fale sobre o galego. Entón,. Que é falar sobre Europa tamén, desde logo, pero bueno, máis concretamente sobre o caso galego. Entón, agradezo ao Consello o feito de organizar este acto e de convidarme a dialogar con vos. Igualmente, como Miren dixo na súa presentación, tamén lle preguntei eu a Armando sobre que se esperaba da miña intervención e me dixo máis ou menos o mesmo que dixo a ela, que, bueno, pois que falase eses 20, 25 minutos, que fixese algún guiño e que a ver se podíamos abrir un diálogo, polo menos un debate. Bueno, o tema polo que se me pide a min que fale, que son os retos actuais do galego, de Ramón Piñeiro, a Carta Europea das Linguas é un desafío inabordable, desde logo, en 20 minutos, así que apuntarei algunhas cousas. Por certo, teño aquí un dossier para vos, non teño PowerPoint, pero se se pode repartir. Mira, deixo aquí esta rapaz que che Podes repartirnos unha cada un? Unha cada Eu creo que hai un para cada un, debe haber 40 copias. E aí, pois, inclúo algunhas das cuestións das que quero falar e das que quero abordar. Pero, bueno, quería comezar dicindo que hoxe celebramos o centenario de Koldo Mitxelena e de Ramón Piñeiro, pero tamén celebramos outra data relevante no día de hoxe. Hai 57 anos, un 10 de decembro, aprobouse a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, así que este é o día oficial dos dereitos humanos, polo menos así é o día establecido polo Consello de Europa, e creo que cando falamos de linguas hai moita polémica sobre si debemos estar falando de dereitos humanos ou non, de dereitos fundamentais ou non, pero desde logo de dereitos seguros, sen dúbida. Así que creo que é un bo día tamén para lembrar que as linguas deben ser obxecto de protección para garantir os dereitos dos seus falantes, e non mellor día que hoxe para facer esa referencia. Bueno, xa me gustaría a min que os datos sobre o galego fosen tan positivos dentro da prudencia coas que Miren expuso os datos do euskera. Eu he de decir que como membro do Consello de Europa que monitoriza a Carta Europea para as Linguas Rexionais e Minoritarias, o caso de Euskadi é un caso excepcional, dígovolo en público, dos debates sempre que temos en Estrasburgo, cando se debaten as situacións das minorías lingüísticas en España, desde logo o caso do euskera en País Vasco é modélico, aínda que tamén ten melloras que facer. Xa me gustaría tamén poder falarvos do último informe que aprobamos no Consello de Europa no mes de marzo, pero non podo facelo porque non é público, non é público porque desde Madrid, o goberno de Madrid, pois está, digamos, paralizando hasta despois das eleccións. Será público probablemente a finais de xaneiro. Se fará público este informe onde, pois, en fin, aí, como sabedes, monitorizamos as comunidades oficialmente bilingües, pero non só, pero en todo caso, no caso que nos atinxe aos galegos e aos euskalduns, pois é certo que na parte da parte 3 desa carta hai cousas moi, moi importantes e non podo darvos datos máis que algunha referencia sutil. En todo caso, nese documento que vos acabo de pasar, os datos que atopades na páxina 2 respecto do galego son do informe do 2011, non son do último informe. Non son porque non podo facelo, repito, é confidencial a información. Solo he de decir, pero isto, en fin, tampouco debe ser sorprendente, que no caso do galego non son moi positivos, os que veñen aí diante dentro de un par de meses. No caso de euskera son bastante máis positivos. Pero, bueno, non debe sorprender os que coñecemos a realidade sociolingüística de Galicia. En todo caso, farei algunha alusión. Bueno, mirade, en este documento que vos paso, pois incluín, empecei, bueno, releendo o discurso de ingreso de Ramón Piñeiro na Academia do ano 67, un discurso xa moi traballado por Enrique Monteagudo, por Antón Santamarina, por Gabriel Rey Doval, por autores diversos, e ben coñecido, en fin, ben abordado, non? Aquí o único que trouxen é un pouco a reflexión sobre os prexuizos que el identificou nese texto, 50 anos despois, prácticamente 50 anos, porque no 2017 fará 50 anos da lectura deste texto que foi a súa entrada na academia, non? En fin, é ben coñecido para a xente galega este documento, en todo caso, aí trouxen algunhas citas literais, tal como está no discurso publicado, no discurso tal como publicou o propio Consello de Cultura Galega e a Editorial Galaxia. En fin, que na edición, por exemplo, que Enrique Monteagudo fixo posteriormente, pois adaptou, digamos, a normativa oficial, non? Pois parte dos textos de Piñeiro. Neste caso trouxeno literalmente como estaba, non? E o que me interesa aquí é reflexionar sobre o prexuizo lingüístico, claro, que é en fin, o que máis nos preocupa, e nos preocupa sobre todo a terceira parte do prexuizo lingüístico. El diferenciaba entre tres problemas: polimorfismo dialectal, que decía que ese estaba resolto, non tería ningún problema, era unha cuestión técnica; a anarquía ortográfica, aínda menor problema, como di aí, aínda menos sustancial que o anterior, xa se estaba traballando en fin, para avanzar na estandarización do galego, nesa altura, e el o sabía ben, pero o que máis me parece relevante é o desprestixio social, na medida en que aínda hoxe eu creo que algunhas das cuestións que decía Piñeiro no ano 67, eu tiña 2 anos naquel momento, é dicir que fai moito tempo, aínda teñen vixencia ao meu modo de ver. Outras non, están superadas, a Galicia cambiou moito nestes 50 anos, pero hai algunhas das cuestións aquí. O segundo parágrafo que tedes aí dese desprestixio social, cando dice máis grave, non sei se tedes por aí, non sei se sobraron, bueno, máis grave que a influencia dos xornás, da radio ou da televisión é a influencia da escola, porque aitúa conflitivamente sobre a psicoloxía dos nenos galegos ao desconocer, ou polo menos negar, humillar a súa personalidade espontánea no que ten de máis xenuíno e entrañable a expresión idiomática. El referíase fundamentalmente á comunidade galegófona, aos rapaces e ás rapazas de lingua materna galega. Cada vez menos en Galicia. Naturalmente, isto é consecuencia de factores moi complexos, pero desde logo en boa medida pola interrupción da transmisión lingüística interxeracional que, como Miren dixo, Fishman consideraba, moita sociolingüística considera o elemento capital para a recuperación dunha lingua, pois que se interrumpiu claramente durante boa parte do século XX e agora mesmo é complicado recuperar eso. Por eso, algúns traballamos ou estamos interesados no fenómeno dos caldumberri ou dos neofalantes como unha medida moi relevante para o proceso de recuperación do galego, pero se acaso falarei deso en algún momento dentro dun rato. En todo caso, bueno, eu creo que ese desprestixio social segue aí, a legitimación da lingua está en crise, en fin, non se consolidou da maneira que desexábamos, continuamente hai discursos, como ben sabemos, que son discursos que atacan, digamos, a propia lexitimidade da lingua galega. Son discursos moi minoritarios, pero cunha enorme presenza mediática e con un respaldo mediático, por tanto, discursos claramente ideolóxicos e que teñen nomes e apelidos, os seus actores e os suxeitos emisores, e que teñen, en fin, teñen influencia política. Gustaríame, non vou facer ningún tipo de propaganda, pero si vedes o programa electoral dos dous partidos emerxentes sobre a cuestión lingüística no Estado español, veredes notables diferencias entre Podemos e Ciudadanos. Non vein o do PSOE e o do PP, por dicir os catro, en fin, grandes, porque creo que non haberá moitas sorpresas, pero no de PP Podemos e no de Ciudadanos é interesante a reflexión que fan desde esta perspectiva das linguas minoritarias no Estado español, unha reflexión ben interesante e, desde logo, unha fomenta ese desprestixio e outra, digamos, trata de ir contra ese desprestixio, fomentar o prestixio social das linguas. Bueno, en todo caso, Piñeiro era un individuo optimista, como se ve aí na última parte dese desprestixio social, o seu optimismo, decía, non hai razóns para o escepticismo, verbo do futuro idiomático, pola contra, o panorama que se albisca é realmente esperanzador. E el sustentaba ese optimismo neses feitos que tedes aí o prestixio cultural da lingua, que era unha batalla, na súa opinión, xa gañada, a xusticia social, é dicir, a plena identificación das minorías cultas coa masa popular. Aquí habería moito que decir, en realidade, este aspecto, sí, a conciencia social, decía, e eu estou completamente de acordo con el, será un factor poderoso contra o desprestixio social do galego, e creo que a conciencia social é unha responsabilidade da política lingüística e, por tanto, son un activo defensor da planificación da conversión, ao lado da planificación do corpus, ao lado da planificación do status, ao lado da planificación da adquisición, fundamental tamén en Galicia, hai que traballar a planificación da conversión, a planificación actitudinal ou planificación ideolóxica, como chaman os autores que traballan sobre isto, Spolsky particularmente, e outros autores da política lingüística. E creo que este é un elemento fundamental porque sería traballar esta conciencia social, conseguir que non se atribúan prexuizos ou que non se desvalorice a lingua galega como se desvaloriza por determinados grupos sociais en Galicia. Isto non conseguirá que se fale máis galego de inmediato. É evidente que falar máis galego é un proceso bastante máis complexo, é dicir, gañar falantes é un proceso, un desafío tremendo, pero polo menos sí que se darán as condicións necesarias para poder albiscar un futuro mellor para a lingua galega, que nestes momentos non é nada chamativo decir que é delicado, por decirlo de alguma maneira, pouco suave, non? Ben, por outro lado, falaba da contribución dos medios de comunicación, eu hei de decir que os medios de comunicación contribuíron positivamente en algúns momentos históricos, fundamentalmente contribuíron de maneira negativa, ao meu modo de ver, ao prestixio do galego, á consolidación do galego como unha lingua lexítima, aínda que, desde logo, con excepcións notorias e notables que todo o mundo pode coñecer pero en xeral, tristemente, os medios de comunicación foron altamente castellanizadores en Galicia. E o tema da escola bilingüe. El falaba de que o bilingüismo sería a solución para o galego, ou polo menos ao bilingüismo na escola, vaya. E todos os que traballamos con linguas e que apostamos pola diversidade, polo pulo das linguas minoritarias, desde logo, estamos a favor desta posición. Pero para conseguir un bilingüismo en Galicia, é dicir, para conseguir un bilingüismo nun territorio no que hai un desequilibrio de partida notorio entre as linguas, fai falta, desde logo, unha escola bilingüe, pero unha escola inmersiva, claramente inmersiva, é dicir, que fai falta en Galicia un modelo de inmersión, un modelo. Eu non sei, é o debate tamén, se abrir os modelos de Euskadi ou de Navarra e metelos en Galicia. Isto xa sei que é problemático porque non temos a mesma situación. Pero, desde logo, e ademais isto xa de acordo coa carta, como veremos dentro dun momento, é indiscutible. Galicia ten que ter, desde o punto de vista legal, unha liña íntegramente en galego, desde o punto de vista legal e, ademais, desde o punto de vista social, desde o punto de vista sociolingüístico, indiscutiblemente. Poderemos decir que a escola ten unha relevancia menor, que o importante tamén é o mundo da empresa, que é certo, que o importante son outros ámbitos, outros sectores. Estou de acordo. Escribín un libro con Gabriel Rey do Val, aí, que citaba Armando, hai 20 anos xa, Vender en galego, publicado polo Consello da Cultura Galega, e que, en fin, que estábamos traballando neste eido xa hai 20 anos, aquelo está moi superado, pero, en fin, aí estaba o esforzo daquel momento. Estou de acordo, traballei sobre iso e seguireino facendo. Pero a escola, sobre todo cando hai unha crise da transmisión lingüística interxeracional familiar, non cabe outro remedio. Unha escola íntegramente en galego. Toda a escola íntegramente en galego? Esto é unha entelequia, naturalmente, probablemente non sería, ademais, aceptado. Pero unha liña en galego, íntegra en galego, sí. E non solo, repito, unha cuestión nostálxica, emocional, racional, cultural. Non, non, legal. Legal. A Carta Europea obriga a iso. O Estado español ratificou o nivel máis elevado. Malia o que diga o Tribunal Supremo, como aí recollo algún fragmentillo da sentencia do Supremo, porque é unha sentencia que interpreta mal a Carta. Non sei se consciente, inconsciente, non me vou a meter aí, porque ademais non son xurista, pero desde logo, cando eu comentei no Consello de Europa, na reunión do grupo de expertos, esa interpretación, houbo, en fin, aquelo foi desde sarcasmo hasta incredulidades sobre como un Tribunal Supremo podía interpretar tan erróneamente a Carta. Veremos eso dentro dun momento. Bueno, por tanto, ese prexuizo lingüístico me parece que aínda está aí, por tanto, é un dos retos que hai que superar. A raíz desta intervención que se me pide, retos do galego, ese desprestixio social dentro do que el incluía do prexuizo lingüístico, creo que é relevante. Paréceme tamén interesante, bueno, está o tema do prexuizo ideolóxico, que creo que aquí estamos, non é tan relevante, o tema da lingua universal, da que falaba el, etcétera, etcétera pero me gusta tamén a resposta de Domingo García Sabell, que foi a persoa que, o académico que respondeu no seu momento a Ramón Piñeiro, e que recollo aí un fragmento, porque me parece un fragmento relevante. Un fragmento que dialoga, por certo, coa cita que tedes arriba de propio Ramón Piñeiro, que son as últimas palabras do seu discurso, que dice: o noso destino, a nosa responsabilidade, e esta palabra me parece clave, é cultivala, refírese á lingua galega naturalmente, e ofrecerlle os seus froitos orixinais ao patrimonio cultural humano. Paréceme clave, o máis importante para min dese discurso é esa frase. O concepto de responsabilidade que temos todos, falemos o que falemos, tamén temos responsabilidade sobre as nosas rías, sobre o noso agro, sobre, en fin, responsabilidade porque nos toca vivir este momento histórico e podemos queimalo todo ou cuidalo todo. Esta é a decisión, o intermedio, se queredes. Pois coa lingua igual, falemos o que falemos, tocounos este momento histórico e temos que ter responsabilidade sobre o que vén despois. Repito, e isto se consigue prestixiándoa. Eu falarei castelán toda a vida, pero non teño ningún tipo de reparo con esta lingua, como non teño ningún tipo de reparo con outro patrimonio material ou inmaterial que poida haber nun territorio como Galicia. Por tanto, ese concepto é clave. E dice Domingo García Savall, decía, pero tamén, e aquí entra coa mesma idea, coa idea da mocidade, decía en la resposta, pero tamén hai outras moitas, e son moitas máis, que non están mineralizadas, que sinten dentro de sí mesmas, refírese a persoas, o rebulir xerminal da fala, a súa grave presenza escondida, xentes, especialmente os mozos, que cando na outra noite se viran para dentro deles, para a súa intimidade, pros socalcos do corazón e da cachola, as ollas, sin testemuños, perciben a grande marea das verbas galegas informuladas que se asolagan como un lonxano e solemne rumor. É o balbordo da feira dos antergos, é o balbordo confuso dos vellos, dos labregos, dos mariñeiros, dos fidalgos, dos nosos pais, dos nosos avós e trasavós, que en cada verba apenas adiviñada fitan para nós, acenan en nós e pídennos en grave silenzo continuidade, fervor, confianza, ou o que é o mesmo, dignidade. E a dignidade colectiva como a dignidade propia escomeza na fala. Paréceme tamén estas verbas, estas palabras de García Savell centrais para o momento actual, non? Esta idea de protexer a toda esa xente que fai un esforzo enorme por cambiar de lingua, e estou ahora pensando nos neofalantes como a min, neofalante, claro que un non se sabe cando deixa de ser neofalante, despois de levar 15, 20, 25 anos, 30, en fin, pero en todo caso neofalante sí, porque non aprendín a falar en galego, ni me falei nunca en galego de pequeno e hasta, en fin, a certa idade non empecé co galego, e esta idea de preservar no esforzo que significa o propio cambio, a transformación fronte a eses non lugares que ocupamos os neofalantes, non? Que nunca temos un lugar e sempre estamos á busca do noso propio espazo. Por eso esta idea paréceme ben. Ben, pasado iso, quero comentarvos na páxina 2, porque de tempo ten 10 minutos debo ter, non? Escaso. Sí, ben, vale. Na páxina 2 tedes, mirade, os compromisos non cumpridos por Galicia no informe do 2011. Asegúrovos que o informe do 2015 insiste neles e incluso reduce algúns deles, pero non podo matizarvos máis. Aí os tedes. O que quero poñer, nós non funcionamos no Consello con 0 ou 0,5, como aparece aí, pero 0 é que, para entendernos, que non se cumple 0,5, que se cumple a medias, para que entendades. E aí tedes de todos os artigos do 8 ao 13 os que no informe de 2011 Galicia non cumplía. E hai dous particularmente ligados á educación. Un deles cumpría a medias, que era prever unha educación preescolar, primaria, secundaria garantida nas linguas rexionais. Lembrade que é 2011, por tanto, aínda non se estaba avaliando o decreto do 2010. E o outro, que é moi importante, crear un órgano de supervisión, de control, que faga informes públicos, e a poder ser que este órgano sea independente, non se cumplía no 2011. E aí tedes tamén os de xustiza, que son moi importantes, veremos algúns deles agora, administracións, autoridades administrativas e servizos públicos, medios de comunicación, 0, 0, en crear polo menos unha emisora de radio privada ou unha canle de televisión de divulgación territorial global, etcétera, etcétera. Aí podedes ver, déixovos esto para que o vexades con calma, estades atentas e atentos porque a final de xaneiro se publicará o novo, estará en inglés, se traducirá ao castelán, supoño, despois traducirá ao galego, a parte de Galicia, supoño, entendo, e aí estará disponible para todo o mundo. Pero sí que podo adiantarvos que no artigo 8, o informe é máis negativo do actual, así que podedes imaginar que en vez de ese 0,5 vai haber un 0, donde aparece arriba de todo prever unha educación probablemente, non vos extrañe que apareza un cero co que ven pronto. Por tanto, na miña opinión, na seguinte páxina tedes cambios precisos e urxentes, é dicir, abordando deste tipo de pregunta de que retos. Por un lado, o que dixen hai un momento, introducción dunha liña educativa íntegramente en galego. Aí puxen unha táboa que saquei estes días de un informe do Ministerio, las cifras de educación en España, curso 2012-2013, e un informe do ano 2015, comparando as seis comunidades que teñen lingua cooficial. M1 só castelán, sin lingua minoritaria nin como materia, M2 castelán máis lingua 2 como materia, M3 bilingüe, M4 outra lingua castelán como materia. Como vedes, Galicia é o único lugar onde non hai un modelo posibilidad de inmersión lingüística, onde non hai un, donde non se pode seleccionar a lingua. A lingua, é dicir, unha liña exclusivamente en galego. Certo é que nos outros lugares onde sí hai esta liña tamén hai unha liña exclusivamente en castelán. Esto tamén hai que poñelo sobre a mesa e isto é un dos desafíos. Si dialogamos e discutimos como creo que hai que facer, eu entendo que unha cousa que hai que intervir inmediatamente é sobre o modelo educativo e si nos convén o que tiñamos no 2007, desde logo do 2010 non parece moi conveniente, ou nos convén abrirnos á diversidade de modelos estilo que pasa en Euskadi ou en Navarra. Pero claro, esto implica a posibilidade de abrilo tamén por outro lado, e isto en Galicia non é o mesmo que en Euskadi. En Euskadi empezaba con 60 ou 70% modelo A e hoxe ten un 3, un 4, un 5, un 6%, máis ou menos, no? E aquí, pois non sei como sería isto, pero para min eu arriscaría a cambio de que a comunidade galegófona teña íntegramente a súa liña en galego. Arriscaría. Veríamos. Non creo que vaya un 60, un 70% a un modelo exclusivamente en castelán. Non o creo, pero bueno, en fin. En todo caso, eu creo que a poboación galegófona que quere que os seus descendentes eduquen exclusivamente en galego, con lingua castelá e a súa literatura, eu creo que hai que dar esa opción. E, por tanto, me parece un dos retos máis urxentes. Por outro lado, bueno, aí vedes a parte da sentenza do Tribunal Supremo que vos decía que interpretaba erróneamente. Dice a sentencia na segunda parte, na segundo parágrafo, pero de tal circunstancia non se sigue en modo alguno que las previsiones en el decreto impugnado, esto es la impugnación que fai a Academia Galega, a Real Academia Galega, do decreto do 2010, que como sabedes, bueno, pois, ao Constitucional recentemente, pois, unha demanda que se presentou non a aceptou a trámite e en estos momentos o proceso está aí, non? Ben, dice, impugnado infringe las exigencias postulados ou directrices establecidos en la Carta Europea e si, esto subliñado por min. La lengua propia de la comunidad no solo está presente en la enseñanza en una parte sustancial de las asignaturas. Sí, pero España non asinou unha parte sustancial de las asignaturas. Ese é o punto 2. Hai 4 puntos en educación. Completo, sustancial, la materia ou lo que quieran los padres. E España firmou para todas as linguas completo, non sustancial. Por eso esta interpretación dunha parte sustancial é errónea claramente. Non é sustancial, claro que sí que hai en Galicia unha parte sustancial. Pero, desde logo, isto é un erro interpretativo. É dicir, está claro que non é indiscutible, non é ideolóxico meu, a miña posición militante, non. Porque isto, a carta este é o B, 8.1b, e isto é 8.1a o que nós firmamos, que é o que está recollido aí en 8, na páxina anterior, prever unha educación garantida nas linguas rexionais e por eso se interpreta no Consello de Europa íntegramente en lingua minoritaria, exceptuando sempre a lingua española, en este caso a materia de lingua española. Por tanto, isto é así, pero, en fin, isto é unha decisión ao final política, eh? Isto non é unha cuestión xurídica a me modo de ver. Por outro lado, creo que hai que potenciar a supervisión e facer públicos os informes de seguimento, que é, si vedes o cadro que vos pasei de educación, o que pon un cero no segundo punto en ensino, había un cero, porque aquí se pide un organismo que podría ser a propia inspección, pero en todo caso ten que facer informes e públicos continuamente, de evaluación do modelo. E ademais esto está nos decretos, os decretos sempre contemplan que a inspección educativa fará un seguimento, fará tal, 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 para ver realmente si se cumplen os obxectivos, que é o que buscamos, que se cumpla o obxectivo do decreto, que sempre é o mesmo, que ao final do ensino obrigatorio todo alumno e toda alumna de Galicia teña unha competencia semellante nas dúas linguas. Óptimo, pero se cumple. O único estudio que eu coñezo, que é o de Bieito Silva Valdivia de hai xa uns anos, donde comparaba cuarto da ESO, estudantes de, o terceiro da ESO, xa non recordo ben, estudantes de galego e castelán, os resultados eran máis favorables para o castelán. Ese é o estudo, polo menos, que eu coñezo. Non sei se hai máis, pero desde logo que se publicou polo ICE da Universidade de Santiago é ese. E por último, modificar o artigo 231 da Lei do Poder Xudicial. Isto tamén lle afecta ao País Vasco e afecta a todas as linguas, porque o que se asinou na carta, isto xa non é educación, é xustiza, que o tedes aí tamén, en xustiza, nos procedementos se asinou, nos procedementos penais, civís e administrativos, o que tedes aí na carta, as partes comprométense a asegurar que os órganos xurisdicionais, por solicitude dunha parte, farán todo en lingua minoritaria. E a lei, que está por baixo deste decreto, desta carta, dice, en todas as actuaciones judiciales los jueces tal, tal, usarán el castellano. Punto 2. Los jueces, magistrados, demás funcionarios podrán usar también la lengua propia de la comunidad, si ninguna de las partes se opusiere. Esto es contrario. A nós, na carta se dice si se pide, e aquí se dice si ninguén se opón. Non, non, independentemente que se opoña ou non se opoña, a carta está por riba da lei do Poder Judicial. É un tratado internacional. E, por tanto, é urxente esta modificación. Cando eu na visita a España que fixemos hai un ano, preguntei ao Ministerio de Justicia si que estaban reformando a lei, si se iba a cambiar isto, me dixeron literalmente que non, que isto non se cambia, que isto sigue así. E isto tamén é unha eiva moi relevante, e tamén no Consello de Europa, en fin, é continua a queixa sobre isto, e vai en fin, en todos os informes para todas as linguas, non? Bueno, dito isto, pasades á última páxina para non enredar moito máis, e tedes claro o que sería o diagnóstico. E fixádevos, empezo cunha cita de Alonso Montero, do seu libro tan polémico, o informe, porque eu creo que dá tamén, inclúe aí un aspecto que me parece fundamental para entender o proceso de sustitución lingüística no momento actual, 2015. El di: hasta hace pocos años el castellano estaba levemente presente na sociedad rural. Algún año de escuela primaria, sermón dominical, exiguas relaciones con la ciudad y poco más. Y en efecto, ha sido en estos últimos años, y él decía esto, no, 73, cuando se produjo algo rigurosamente inédito en la historia de Galicia. Ya hay niños pequeños en el medio rural educados en castellano por sus padres. Pois mirade, eso que decía Alonso Montero no 73, agora, 30 anos despois, ou 40 anos despois, perdón, se confirma, porque si vedes a última táboa da que vos puxen aí, que son os datos comparativos do 2003 ao 2013 do Instituto Galego de Estatística sobre lingua habitual, tanto por grupos de idade e lingua inicial a primeira, pero a terceira, que é por lugar de residencia, si vades a castelán e comparades 2003, 2010 e menos, en 2013, menos de 10.000 habitantes, pasamos dun 5 a un 10, vale? É un 100% máis. Un 5 a un 10 en 10 anos de monolingüismo en castelán nas vilas de menos de 10.000 habitantes. É dicir, onde quedaba espazo, aí está o proceso, continúa. As cidades están xa nun proceso probablemente incluso de reversión con este fenómeno do neofalantismo, probablemente, que é un fenómeno naturalmente que daría moito para falar, pero no rural aínda hai moito que facer, moito porque, desde logo, o galego, fixádevos, pasou do 72% no 2003, só galego, monolingüismo, ao 54%. En 10 anos, un 25% menos de monolingüismo en galego. Hai aí un espazo enorme e un desafío tremendo para todo tipo de políticas, porque si entra aí o castelán de maneira obvia, en 10 anos, en 15 ou 20 máis, entón sí que o galego tradicional morreu, este está claro, é dicir, non sei si quedará outro galego, as neofalas, etcétera, etcétera, pero desde logo o tradicional, como penetre o castelán, que pode penetrar nos próximos 30 ou 40 anos, se sigue a este ritmo, 100% de incremento cada 10 anos, pois aí vamos, aí vamos. Por tanto, bueno, aí tedes as táboas que non entrarei máis porque son coñecidos, os datos son moi preocupantes por grupos de idade, fixádevos, menos 52% nos menores de 15 anos de galego, aumenta o castelán, aumenta o bilingüismo, son datos do Instituto Galego de Estatística, unha táboa elaborada por min, comparativa, pero, en fin, paréceme sumamente preocupantes para realmente pensar en desafíos e en retos. Para resumir, eu creo que hai que traballar máis a planificación da adquisición vía educación e a planificación da conversión vía neofalantes. Grazas. Ben, ahora imos ter un descanso, pero eu creo que procede abrirmos unha pequena quenda de palabra por se alguén quere preguntarlle algo a Miren, a Fernando, ou se eles mesmos entre sí queren matizar algunha cuestión. Se vos animades. Sí, Enrique, por favor. Eu, a verdade é que non quero preguntar, ao mellor, si tal calo, pero non é pregunta, é máis ben observación. É un pouco ao fío do que se acaba de dicir, pero bueno, vai un pouco máis relacionando co que foi o papel de Piñeiro en este proceso de recuperación da lingua. Eu acabo de escribir o texto que me reclamaron do País Vasco para publicar nas actas do curso de verán, e centreino na achega de Piñeiro á recuperación do galego e ao final, como é lóxico, pois falo Do papel de Piñeiro na aprobación da Lei de Normalización Lingüística, que non houbo tempo de falar aquí, por eso parecíame interesante sacar este asunto agora. Fixo Alfredo Conde unha referencia pola mañá dicindo que realmente non é que Piñeiro colaborase ou participase, sino que realmente foi o grande protagonista desa lei, non? E ao fío desto, eu convido a todos os presentes, sobre todo os galegos, a que lean o preámbulo desta lei, que eu sempre sospeitei, eu así o publiquei máis dunha vez, que o redactara el, pero agora xa sei que o redactou el, pois xa atopei as notas manuscritas del, deste preámbulo. E eu creo que aí, <clears throat> no que se di no preámbulo, é onde está a clave do que nos está pasando coa lingua agora desde o punto de vista da planificación lingüística, desde o punto de vista da responsabilidade das institucións, nomeadamente das institucións autonómicas e da Xunta en particular. Se vos ledes ese preámbulo, no preámbulo da lei hai unha especie de un diagnóstico, por eso falabas ti ahora, Fernando, un diagnóstico do problema. Os que estudamos planificación lingüística e os que ensinamos planificación lingüística, eu digo aos meus estudantes, depende de como definas o problema, depende de como definas unha situación como problemática, pois de aí vaise deducir un tratamento ou outro tratamento. Na Lei de Normalización Lingüística, o diagnóstico que se dá é que a marxinación do galego é consecuencia da dependencia política de Galicia e da anulación da súa personalidade cultural. Casi literalmente. E iso significa que coa disolución da personalidade colectiva de Galicia vai a marxinación e a perda do idioma. Entón, ese é o diagnóstico que se dá no preámbulo da lei. Evidentemente, se nós definimos esta situación así, o que se deduce é que para é dicir, a recuperación do galego como parte dun proceso de recuperación política de Galicia e de restauración da nosa personalidade cultural, etcétera, etcétera. Eu teño a teoría de que nos últimos anos, duns anos para aquí, o que se produciu foi unha auténtica subversión. É dicir, eu sosteño que a política lingüística actual é subversiva, é dicir, vai contra a lei. Como se define o problema lingüístico de Galicia hoxe? Como un problema de falta de liberdade, como un problema de imposición do galego. Falta de liberdade que é por consecuencia da imposición do galego. Se nós definimos a situación e o problema desta maneira, que se deduce? Vaise deducir que os poderes públicos teñen que comprometerse ca normalización da lingua? Non. O sea, que se o problema de Galicia é a imposición do galego, o remedio é a liberdade de lingua, claro. Ben, eu non vou entrar agora na discusión dese diagnóstico, o que sí quero deixar un pouco aquí sobre a mesa é que ese diagnóstico non cabe na lei. É dicir, non cabe. Hai que cambiar a lei. O que se está facendo agora é unha política que deroga, de facto, deroga a lei que temos vixente. Por tanto, é unha liña que vai directamente en contra do que foi o esforzo e a proposta de Piñeiro para recuperar o idioma. Non sei se iso vos suxire algún comentario, pero bueno. Bueno, non sei, miren, pero supoño que Fernando máis directamente, ao mellor. Pero se te animas, miren. É que des... Bueno, hai cousas que funcionan para o vasco sí, tamén. No. Desde logo, o aspecto que sitúas, claro, é entrar de cheo na responsabilidade no debate sobre a política e a lingua en Galicia, no? E, desde logo, eu estou convencido de que fai falta unha política diferente, eh? E, por tanto, unha política que, efectivamente, eu creo que a lei de normalización lingüística ten aínda marxe, aínda ten marxe, é dicir, que non é unha lei que necesitemos necesariamente, que non é necesario sustituíla, por suposto, en fin, xa ten moitos anos e se podría actualizar, pero este foco de que actualmente en fin, a lei está nun segundo plano, no, de alguna maneira, é dicir, que non é un texto. clave na política lingüística, é unha, en fin, polo menos en algúns sectores, é unha realidade, ao meu modo de ver, é unha realidade. E, por tanto, a ver, eu a veces teño falado isto con persoas, con política, con persoas da política, e me din que o tema da lingua é un tema ideolóxico e que, por tanto, eu blanco e ti azul, e cando ti esteas, será azul, e cando estea outro será vermello. Claro, e cando defendes a idea dun pacto que este por riba, é dicir, un pacto que dicen, pero non, porque é un tema que nos alimenta a todos, a uns e a outros nos dá votos, e por tanto non queremos pacto sobre a lingua, non queremos pacto, porque non é, non, en fin, non, queremos precisamente afondar na, e isto é moi forte escoitalo, desde logo, é moi forte porque, en fin, porque debería, eu sempre o digo, é un tema político de primeira orde, pero non é un tema partidista. Na miña opinión, é o tema político central, a cuestión da xestión do multilingüismo dun territorio. Ahora, non pode ser partidista, pois se é partidista, entón a política está facendo pouco aí. Pero claro, non se entendeu en Galicia nunca así, ou moi poucas veces, vaya, puntualmente. E creo que a carta daría pé, efectivamente, digo a carta, a lei de normalización lingüística, unha boa interpretación da lei daría pé a este pacto E efectivamente, na medida en que non o hai, pois pode ser un desleixo real, non?, co propio texto. É un tema problemático, eu creo que debería resolverse sentando a xentes de moi distintos sectores e realmente facendo... Pero bueno, está o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que tamén foi máis ou menos consensuado, non é un texto legal, pero sí un texto político, e do plan saliu o decreto 2007, do decreto 2007 saliu toda a polémica, en fin, que vivimos nos últimos 15 anos cos discursos da imposición, os discursos da inutilidade do galego e os discursos do bilingüismo inglés-castelán, que é o discurso dun dos dous partidos que citei antes, para todo o Estado. E nas comunidades bilingües, trilingüismo en todas as escolas. Inglés, castelán, é esa é a lingua de aquí. Mentres que o outro partido pide bilingüismo en toda España coas linguas minoritarias, en todas as escolas onde haxa demanda, en todos os lugares onde haxa demanda. Así que se eu me vou cos meus fillos a Segovia, poida, con outro grupo de familias, educalos en galego, se quero. Así que isto hai un cambio moi relevante, non?, nese sentido. Pero, en fin, que é un tema central, claro, non sei se podemos resolvelo. Sí. Solamente quería deciros que no caso de Euskadi, que teño tamén o que di a carta anterior, frente a todos eses incumprimentos de Galicia en Euskadi, só hai incumprimentos, bueno, 0,5 no artigo 9, pero ese artigo 9 é da xustiza, por tanto, é Estado español, no artigo 8 nada, todo correcto, no artigo 10 tamén na parte das autoridades administrativas do Estado, incumprimento do uso, pero por parte das oficinas de administración en Euskadi, e por último, no artigo 13, que isto sí que é propio da comunidade, decíase que habería que traballar máis na presenza do euskera nos hospitais, centros de saúde, etcétera, etcétera, terceira idade, asilos e tal. Pero, quero dicir, o lado do caso galego é, claro, é todo beneplácitos. E isto era o anterior, o actual aínda ve máis positivo. Teremos oportunidade de comprobar en poucas semanas. Gracias. Bueno. Aquí Manolo González. Eu quería darlle os parabéns ao goberno vasco precisamente polos logros na recuperación de falantes, tendo en conta a situación de partida no momento en que se accedeu á democracia do euskera e tendo en conta a situación actual, a verdade é que o avance foi impresionante, sobre todo tendo en conta a dificultade da adquisición dunha lingua como o euskera, non? Para os que non a teñen como lingua nativa. Pero a miña pregunta ía nesa poboación refundida, ese nivel altísimo de neofalante do euskera, sobre todo na xente nova, cal é a porcentaxe máis ou menos de falantes habituais do euskera? Non que teñan coñecemento do euskera. Se digo isto é porque parece que hai unha correlación clara entre adquisición da lingua na familia e uso habitual da lingua. En cambio, a adquisición na escola non conleva de maneira automática o uso habitual da lingua. Aquí en Galicia estimábase, máis ou menos un dato de hai uns anos, que só o 9% das persoas que adquirían o galego na escola se convertían en falantes habituais, non? Mentras que máis do 90% dos que o adquirían na familia eran falantes habituais. Entón, eu, seguindo na liña de Etxepare, de euskera, sale á rúa, que porcentaxe destes neofalantes máis ou menos se converten en euskalduns habituais? Depende del tipo de pareja que formen. Yo creo, y depende, a ver, no solamente depende de si tú, el euskera es lengua materna, lo has aprendido en la escuela. Estudios que se han hecho recientemente, por ejemplo, el estudio Arrue del uso de la lengua en la escuela y fuera de la escuela, esto era en alumnos de cuarto de primaria y de segundo de BH. Pello Salaburu y yo acabamos de terminar de dirigir una tesis sobre algo parecido con los alumnos de cuarto de BH, de la ESO, de la enseñanza secundaria obligatoria. Lo que demuestran los datos es que hay muchos factores que influyen. Depende del entorno sociolingüístico. Si viven en un entorno sociolingüístico euskaldún, aunque hayan, no, lo normal es que hayan aprendido el euskera en casa, pero si lo han aprendido en la escuela es mucho más sencillo que se conviertan en hablantes del euskera. Aunque lo hayan aprendido en la escuela y vivan en un entorno no con una población bilingüe tan alta, si acuden a actividades extraescolares que se desarrollan en euskera, van a tener mayor tendencia a hablar en euskera. Entonces, hay un conjunto de factores. Lo que demuestra el estudio, que es del 2011 y se ha publicado en 2013, si mal no recuerdo, que en cuarto de primaria los niños y niñas, para el uso del euskera, lo que más influye, aparte del idioma de casa, que muchas veces no se va a producir, es el modelo lingüístico de la escuela a la que acuden. Si van a un modelo D, hasta los 11 años más o menos, o hasta los 9, 10 años, pueden utilizar con más facilidad el euskera. Cuando pasan ya a segundo de enseñanza secundaria obligatoria, ya no es tanto el modelo lingüístico de la escuela a la que van, sino el entorno de amigos y el número de actividades extraescolares en las que puedan participar en euskera. Actividades que puedan resultar para ellos de ocio agradables. Ahí va aumentando el número del euskera. ¿Qué es lo que nos pasa? Que en estos momentos el euskera, de ser una lengua rural o de pescadores, ha pasado a ser una lengua urbana y los hablantes bilingües, la gran mayoría, viven en entornos urbanos, ciudades de medio tamaño, grandes ciudades, con un porcentaje de población bilingüe normalmente por debajo del 50%. Entonces, ahí, depende. Si se juntan dos que han aprendido el euskera en la escuela y no ha habido ningún otro factor que les haya llevado a utilizar el euskera, yo diría que no es muy probable que de ahí salgan parejas que hablen en euskera. Aún así, no es imposible que después haya de alguna forma una transmisión familiar para que esos hijos tengan por lo menos algún conocimiento del euskera en la familia, pero son temas complicados que yo creo que ahora estamos intentando bucear un poco más, empezar a entrar ya con estudios de qué es lo que piensan los jóvenes. Últimamente, en esta legislatura, se ha creado dentro del Consejo Asesor del Euskera una de las comisiones de trabajo precisamente sobre el uso de la juventud. ¿Qué es lo que está pasando ahí? Porque en las encuestas lo que muestran es que la actitud es positiva hacia el euskera, pero esa actitud positiva, y sobre eso sí tenemos bastantes investigaciones y todas coinciden en que la actitud de los jóvenes hacia el euskera es positiva, hay una valoración positiva hacia la lengua, pero eso no tiene fuerza suficiente para conseguir romper esos hábitos de utilización Del castellano. ¿Cómo conseguimos ahí romper? Yo creo que vamos ganando en la transmisión intergeneracional. Lo que sí está demostrado que en las parejas que saben euskera, prácticamente en el 100% de los casos se asegura la transmisión intergeneracional. Cuando uno de los dos progenitores sabe euskera, y especialmente si es la madre, más del 80%, creo, no, Pachi, se asegura la transmisión de la lengua en casa. Hay que seguir trabajando desde ese punto de vista, los datos no son malos. Bueno, ahí andamos. Pero yo, sobre todo, un poco relacionando con el debate, bueno, con el debate, con la cuestión que habéis tenido antes, las cuestiones lingüísticas tienen un componente político enorme. Es muy fácil entrar desde la política porque es clarísimo que hay partidos políticos que por ideología van a favorecer las lenguas minoritarias y otros que no tienen mayor interés en favorecer las lenguas minoritarias. Yo creo que el gran acierto del País Vasco ha sido precisamente el establecer esos tres modelos y dar libertad a los padres. Los padres igualmente hubiesen podido decidir, mira, déjate de historias, que mis hijos vayan a una buena escuela, tengan una buena educación en castellano, que total el euskera no sirve para gran cosa. Esa hubiese podido, esa era la opinión cuando yo era niña, a muchos padres se les convenció de que aprender o enseñar euskera a los hijos iba a ser un motivo de retraso en la enseñanza, que íbamos a ser peores en matemáticas, íbamos a tener mayores dificultades para el estudio. Esa era una idea bastante extendida cuando yo era cría. Eso afortunadamente cambió y los padres mayoritariamente han decidido que quieren que sus hijos, si ellos no han podido aprenderlo, sí quieren que sus hijos aprendan a través de la escuela el euskera y que la siguiente generación sea bilingüe. Yo no sé lo que la sociedad decidiría aquí, pero es una buena opción darles la libertad, porque lo mismo pueden decidir lo contrario, ¿eh? Un modelo B que a priori podrías decir, hombre, pues es un modelo muy equilibrado, mitad y mitad. Ahora que se habla tanto de introducir el inglés y un modelo trilingüe, los padres podían haber dicho, oye, no, yo quiero asegurar que aprendan bien castellano, bueno, y también euskera, y el modelo B ahí se ha mantenido, ha subido un poquito, pero no ha despegado de forma espectacular. El que ha despegado de forma espectacular es el modelo D, porque se ha visto que los alumnos aprenden bien, cuando se hacen las pruebas correspondientes en PISA los resultados son buenos y se demuestra que se defienden estupendamente en castellano. Dar libertad de opción a los padres siempre suele ser una buena idea. Manolo, pero que sexa a última porque vannos matar os que veñen despois. Un comentario respecto á intervención de Fernando. Creo que apuntou dúas cousas fundamentais. En primeiro lugar, o cambio de modelo lingüístico escolar. Para min, eso é trascendental, sobre todo cando se aplica dunha maneira tan nesgada como se está aplicando últimamente. Eu creo que para nada debe existir o temor a que haxa un incremento masivo de persoas que se apunte ao modelo máis ou menos monolingüe en castelán. Non, a política lingüística é un edificio con unha estrutura moi complexa. Si somos mínimamente intelixentes, si temos unha lei de normalización lingüística mínimamente aceptable, esta tentación pódese corrixir de base totalmente, porque a ningún pai vai mandar a un modelo lingüístico en que non aprendan o galego si para o acceso á administración pública lle van exixir un coñecemento determinado do galego aos seus fillos. Hai 20.000 maneiras de evitar que isto ocorra, non? Eu sería máis drástico que ti, na necesidade de unha nova lei de normalización lingüística. Para min é neste momento totalmente imprescindible. É verdade que a lei de normalización lingüística actualmente vixente ten aínda moito percorrido, pero é unha lei que é anacrónica neste momento. En primer lugar, ten xa uns defectos de base, que eran un defectos xa no momento que foi promulgada. Non é agora o momento de valorala nin de analizala, pero a sociedade cambiou radicalmente. Hoxe, os medios de comunicación non teñen nada que ver cos medios de comunicación dos anos 70 e dos anos 80. Hoxe, antes ter unha televisión, pois parecía que era un avance enorme. Hoxe, unha canle de televisión non é nada, é perderse no universo da televisión. Hoxe, o fenómeno de internet transformou totalmente Bueno, temos un mundo totalmente distinto que exixe, pero xa unha nova lei de normalización lingüística máis axeitada á realidade actual e que, ademais, afronte temas fundamentais como é o propio concepto de lingua propia. Que é iso de lingua propia? Que repercusións xurídicas ten o concepto de lingua propia? Porque lingua propia, que lingua propia, hoxe hai estudos moi serios sobre o que isto implica e que non está para nada recollido na Lei de Normalización Lingüística, nin na súa formulación, nin nas consecuencias que de aí se derivan, non? Bueno, é un tema que non é agora o momento, pero simplemente quería incidir en que, desde o meu punto de vista, é unha necesidade perentoria. Bueno, está claro que aquí hai o agromo de unhas novas xornadas cunha temática xa máis concreta, non? Bueno, se vos parece ben, podemos descansar 8 ou 10 minutos, despois a seguinte mesa, para que osixenedes unha miga. Estamos en 7 ou 8 minutos aquí, vale? Paramos un pouquiño para.